Bueno, e ali arriba tedes servicio 24 horas, non? Eu xa non chamo, xa non o defino como 24 horas, eu digo sempre. Non hai mellor gimnasio que isto. Hola, buenas tardes. Soy Daniel de Abros. ¿Era para traerle el saco de pienso? O hai dueños que se poñen moi histéricos. Entonces, o primeiro que temos que, como quen dice, atender é o cliente en sí. Vamos a levar a misa. A ver, pasa por aquí. E tú non lle ten medo a ningún animal? Teño. Si Sí. non tes nesta profesión medo, malo. Un impulso moi grande para min foi conocer a través de outras personas o grupo Milladoiro de música tradicional e estuve como 8 anos con eles levándolle o que é os instrumentos e doulle unha volta. Ainda lle metes outro? Meto outro máis. Sí, Pero tú acabarme cos árboles de España. Nada, non te preocupes, co papel hai que darlle de comer tamén aos que fan o papel. A un empleado unha vez tocou levar caliñas. Caliñas? Sí, avaríos un camión de... Sí. Bueno, que ben se vai, Nós traballar os fines de semana, salvo que sean clientes que non teñan outra maneira de... O domingo fixo Dios pa algo e todos temos que descansar. Empezamos a adentrarnos no tema no mundo do rally. Antigamente había moitísimos treitos do Rías Baixas que comezaban E tú crees ali. que eu vou dar levado este camión? Se xa vexo que che costa a ti meter as marchas. Vamos! Entón terásme unha vitrina chea de copas. Sí, a verdade é que a moza non sabe onde metelas. Entre que ela é atleta tamén, que ela sí que ten unha boa trayectoria. Bueno, que? Queres conducir ti agora ou que? Pois veña, vamos onde podas. Relájate, que te vexo moi tenso. Ai, non, eu vou, ben. Dios, imos, coxe chegamos tarde. Vámonos a sobre rodas. Son Daniel López Capas, son veterinario aquí de Abros, son o encargado normalmente de andar cos animales na furgoneta. Buenas tardes, Daniel, que tal? Como estamos? Ben. Vexo que aquí, con estas pedazos de instalacións, isto ten que ser unha maravilla, non? Unha das máis grandes en toda Galicia. Tedes moi boa fama, A ver Bueno, que sacamos hoxe, A ver, Entonces, que vamos facer? pois hoxe imos levar un pienso a unha señora que é moi boa clienta nosa, vamos lle poñer unha vacuna da alergia a outro can, e tamén a maiores a ver se podemos aínda sacarlle sangue a un can para facer a prevención da leishmania. Voume marear, Dios mío. Bastante. Pois cando queiras arrancamos, si queres. Pois imos aló. Pois veña, vámonos. Veña. Traballei unha en Ponteareas, pero máis ben era só unha sustitución dun mes. Un veterinario dali era moi conocido do meu jefe, Héctor. Entonces, dixeron que, a ver, se non necesitábamos un veterinario máis, entonces mandaronme pa aquí. Moi ben. Desde entón. E aquí en Abros, cuánta xente sodes? Bueno, xente casi eso podo dicir cantas mulleres. Ai, ahora que non son todas mulleres. Somos sobre uns 30 empleados e homes solo 5, e o resto son todos mulleres. E que tal entre tanta muller? Ao principio pensei que era el paraíso, pero despois hai que andar moito ollo con elas, porque, bueno, hai que saberlas levar. Tú sabes que as mulleres somos criminales, Ostras! Hai E de cando todo. nos xuntamos 4 ou 5, eso é un peligro. Pois imagínate multiplicado por 5. Hola, bos días. Son Alfonso López e son o propietario e xerente desta empresa de mudanzas. Bos días, Alfonso, que Hola, tal? bos días, Sonia. Que tal? Que cedo empezamos, Bueno, hai que empezar cedo porque hai que aproveitar os días. Onde me vas levar hoxe? Vou te levar á zona de Galeras. Pois cando queiras arrancamos, que Moi estarán ben. esperando, non?
metíme nesto a raíz de, meu pai que tiña un furgón, e, pois ele morreu e retomeino... Pero dedicabas ao mesmo, teu pai? Sí, algo parecido, sí. Tiña un furgón e facía repartos e despois estuve un tempo en Seur, de moi pequeniño, o sea, pequeno, non tiña nin carné de conducir, empezaba, pois, cando se empezou a facer o tema do IVA, a cobrar facturas, e cada vez fun implicando máis. Non, ao principio non, andaba nunha moto, cobrando facturas, daquela non había, cando se creou o IVA non había, non se facturaba nin, cada un cobraba os portos por albaráns, e foi cando empecé aí o transporte. Que ben vivíamos daquelas. Ostras. E non agora. Hola, que tal? Son Alberto Meira. Este é o meu camión. Que tal, Alberto, como andamos? Moi ben. Levaríasme a dar unha volta? Home, claro. Onde podemos ir? Onde me vas levar? Pois podemos ir a buscar o coche. Pois veña, si queres, arrancamos. Moi ben, cando queira. Dedicámonos ao tema dos rallies, entre outras funcións laborais. Eu son comercial nunha inmobiliaria con meu irmán o maior durante bastantes anos, cando se formou a empresa, e sobre todo no tema dos coches, que é o que me apasiona e o que me gusta de verdade. Quanto tempo fai que te dedicas a isto dos rallies? Pois fai... Que che naceron os dentes? No, tanto no. Como que lle gusta... Non, xa desde pequeniño. Sí, no, gústame desde pequeniño, pero o que é competindo, comezamos con, non sei, debía ter 23 anos, e cando, claro, empecé a traballar e tiña diñeiro para poder comprarme o primer coche e comezar a correr. Bueno, e ali arriba tedes servicio 24 horas, non? Eu xa non o defino como 24 horas, eu digo sempre. É dicir, que en fin de ano tamén se queda alguén aí... Tocar madera, que os últimos 2 anos non me tocou. Que fai 3 anos sí que me tocou de estar de fin de ano. Veu a miña muller e tomamos as uvas os dous na clínica. Incluso veñen casi intoxicados. De comida? De comida non vamos chamarlle... Chámase, por exemplo, chocolate, pero o chocolate en sí... Incluso a min fora moi bonito que viñeron os rapaces todos histéricos. Ai, que se como un... Entonces nós facémolos vomitar. Se fai menos de media hora ou 3/4 de hora que ingiriron ese tóxico, pois facémolos vomitar. Entón fixen vomitar o can, e os rapaces sin guantes, sin nada, a buscar no vómito a ver onde estaba. Home, había que recuperalo. E ao final recuperaron e dicen, mira que bien está. Dixen, mi má, si fumades ahora eso ainda coloca máis. Sí. Bueno, yo xo cliente ao que imos, que é un cliente particular, entonces, non? Sí, é un cliente particular, se non é un cliente particular. E vais a vivir pa aquí por Ourense ou vades fora? A levarlle... Pa aquí, Ourense, pa Ourense, perdón, ai, vamos Dios mío, pa aquí, pa como Santiago, estamos. sí. Vamos pa aquí, pa Santiago. Hoxe tuven que madrugar moito e a cabeza está cargada. A cabeza non para. Eso. Pois... vai para aquí, para Santiago. Para Santiago, sí. Xa está todo preparado. Sí, nos cando empezamos a cargar, en principio teremos o 80% da mudanza embalada. Nós igual organizamos eso, día e medio, unha tarde para empaquetar todo, deixar todo máis... Preferimos que nos sobre tempo, non é unha empresa que teña un horario de oficina, un horario estricto dunha fábrica. Nós temos que adaptarnos un pouco aos servicios de cada día. Sí, e o cliente ya todo. E o cliente, entonces, uns días traballas 8 horas, outros días traballas 12, outros días traballas 3. Outros días, ningún. Imagino que habrá algunha xente que che pedirá os fines de semana, co fagas, sí, non? Sí, pero nós, a verdade é que en ese caso non facemos. Nós traballar os fines de semana, salvo que sean clientes que non teñan outra maneira de... Sí, o domingo fixo Dios pa algo e todos temos que descansar, porque tú que non vas librar despois o lunes e martes, que seguramente que volves ter traballo. Empezamos a adentrarnos no tema no mundo dos rallies, porque a mí gustábame moito, porque no pueblo onde vivo eu, que é Vincios, antigamente había moitísimos treitos dos Rías Baixas que comezaban Tú crees que eu vou dar levado este camión? Se xa vexo que che costa a ti meter as marchas. Non, iso é porque eu teño pouca experiencia, pero ti seguro que o levas mellor camión, A ver, vamos mirar. Nada, había moitos treitos do rally ali, Vincios Villaza, Camos Vincios,
Chenlo, Morgadáns, e, claro, éramos rapaces, collíamos as bicicletas e íbamos ver os entrenamentos. Antigamente entrenaban moitísimo, todo o tempo que querían, a semana antes, os 15 días antes, sempre había xente. E daí empezounos a picar o que é un pouco o gusanillo e... Non me quero imaginar eu como viñan esas bicicletas de volta a casa, Sí, botarían hasta fumo as rodas. Claro que botaban, claro que botaban. Pouquiño que outra clase de servicios faz para coñecerte un pouquiño máis. Eu, cando empecé como autónomo, un impulso moi grande para min foi conocer, a través de outras personas, o Grupo Milladoiro de música tradicional e que foron os que me impulsaron un pouco a medrar. O sea, me animaron a comprar un segundo camión e estuve como 8 anos con eles, levando yo que os instrumentos, equipos técnicos que daquela eran deles. Estuve como 8 ou 10 anos con Milladoiro. Entón, tú xa levas levado de todo? Levo levado de todo, sí. A nivel musical, o sea, de música que estuvemos, nos fixemos moitos grupos de teatro, levamos moitos materiales de grupos de teatro. Ahora, actualmente, nese vehículo está destinado sobre todo para a Real Filarmonía de Galicia. Levamos instrumentos de clásica. A Milladoiro non, pero a Filarmonía de Galicia sí. De feito, ese coche vai equipado con calefacción na parte de atrás para os instrumentos. Logo hai que levarlle calefacción aos instrumentos. Hai que levarlle calefacción, sí, non pode... Imagínome que os de aire, se están fríos, non sona ben, non? Todo ten as súas temperaturas e todo ten o seu de corda, teñen que estar templados, non poden estar ni moi fríos, ni moi quentes. Entón, para iso, unha exigencia da orquesta era... Entón é casi como a casa. Cando fai frío, fai frío. Non nos vamos dicir que calquer día está chun dormindo aí dentro. Bueno, todo pode pasar, sí. Tú que queres é que quitas roupa, estarlle subindo o calor. No, estou no baixando, tío. Porque estou asada. Que mal pensada eres. No, é unha broma. Bueno, ainda que a esa cara non pasaba nada que non me iba a asustar, Digo eu. Bueno. Qual foi o primeiro coche que te veches? Un 106 que fóramos a comprar a Cataluña. A verdade é que nos engañaron un pouco porque non viña cos palieres vos e buces e tal. Vindo dos catalanes, que esperas? Sí. Non, hai moi boa xente, eu teño bons amigos ali. E se algunha vez escapa unha cobra, vos que face? Chaman vos a vos, normalmente hai que chamar a Seprona, pero ainda habrá algún que si ten confianza. No, se podemos solucionar o tema, pois xa o solucionamos nós. E tú non lle ten medo a ningún animal? Teño. Se non tes nesta profesión medo, malo. Bueno, vou mirar onde queda agora o piso. A ver, vamos mirar. Vamos... Número 2. É máis para lá. Pois veña, vamos buscar por aí adiante. No, pero esta calle non é, esta. Entonces, no, pois non é. E esta que baixa agora? Tampouco. Pois vamos dar a volta. Sí. Tiña que estar para aquí. Creo que ainda é unha máis para arriba. A mellor solución que hai sempre é preguntar. Aquí está. É esta. A un empleado unha vez tocou levar caliñas. Caliñas? Sí, averiouse un camión de... Sí, dunha granxa que estaba, claro, máis habituados a historia e averiouse, pero bueno. Que é o máis gracioso que tiveras que transportar algunha vez? Foramos a buscar unha mudanza a Marsella, dun xogador de fútbol daquela xogaba no Compostero, Hernández. De fútbol tampouco controlo moito. E foramos eu máis outro rapaz, outro empleado, e chegamos, xa sabíamos que íbamos a traer 2 cans. 2 cans, un grande e outro pequeno, leváramos un caixón para traelos. E, bueno, os cans non nos conocían de nada, nos fixemos, embalamos todo, cargamos todo, e cando salimos para aquí, bueno, o viaxe ben, os cans viñan derañes un somnífero, unha inyección, non sei que lle deron, e xa nos ves a nós en Santander, a altura de Santander, cando chegamos a de volta para dormir e tal. Sacando cans. Sacando os cans. Cans que non nos conocían. Ainda máis ou menos eran dóciles, claro, pero
os carros encerrados, que a porta do camión un pouquinho, leváramos un taco para que non se nos cerrara, bueno. Bueno, vamos ver se lle carretamos o saco aquí a Dani, que eu non estou pesas. Eu peso 105 kilos, pero isto é buco. Non hai mellor gimnasio que isto. Hola, buenas tardes. Soy Daniel de Abros. Era para traerle el saco de pienso. Voy a hacer otro domicilio y ya venimos después por aquí. Vale, venga, chao. No. Espera, aquí. Si eu estou fuerte, home. Ou non me ves? Carajo, estos sí que son mulleres, carallo. Eres gallega, non? Home, Cara. pero tú tamén eres gallego de carallo que non me levas o saco, vas a pé andando así con todo morraco. Pero parece normal que me leve a mí con 20 kilos así. Esto non puede ser. Eu aproveito, si podo aproveitar, aproveito. Bueno, entonces ahora... Nada, pois acabamos de chegar e vamos cargar o camión e a cargar o coche no camión, se me botas unha mansa, ábrelle para lá. Como ves aquí onde levamos todos os recambios, o coche gardadiño, se me botas unha man aquí, así un pouquiño xa vais a él. Esto pesa. Espera, ahora. Ten cuidado cos tacóns, a ver se vas cair. E ahora que fago? Tira así por il? Sí, un pouquiño, pero das dúas a ver. Das dúas? Joder, para esto hai que almorzar, Home, ¡Ña! ¡Vamos! Tú farmo adrede, Seguro que non hai que facer eso. Voume vengar. aí, perfecto. Está? Sí, pois agora simplemente falta cargar o coche, amarralo. Pois a ver como mides. Vou te ter que contratar, Xa sabes, deixoche o meu número de teléfono, díceme, Sonia, veña, que hai que marchar o... E vamos. Bueno, me dicías ti que traballas repartindo carne. Sí. Eso é curioso, Pois xa ves, mira onde acabei, Aquí Bueno, non sacándoche sabes, un montón de preguntas a ti. Sí, No, ainda compagino, pois... Pero nunha empresa familiar ou...? É a empresa familiar do meu pai. Nós temos unha carnicería e temos un camión. E nada, dedícome a levar ternera para Madrid. Bueno, de Madrid vou pingando por varios sitios hasta Toledo e despois se empezo a cargar cerdo e cordeiro e veñome para arriba e reparto. O que pasa é que teño un rapaz, porque eu as terneras non podo, claro. Por o que vexo aquí tampouco hai mulleres nesta empresa. Non hai mulleres, vamos, non... Non por nada. Non é por sexismo ni nada, é porque, bueno... Porque moitas dirías ya tampouco van vir, porque eu non me vou poñer a carretar Tampouco muebles. se ofrecen, tampouco, porque si realmente... pesan tanto como me dis, como Sí, vou vai. ir eu contigo para carretar e que leves todo o peso? No, petas forza, tío, de peso. Eu sí, bueno, son preparadísima. No, Xa te demostrarei. Realmente, de currículos que recibimos de empresas e desafortunadamente cada vez máis se reciben, porque xente que perde o seu traballo, de mulleres ofrecéndose con carnés e con... Non hai, O sea, para servicios administrativos, sí. Recibes moitos currículos para pedir de administrativo, de xente moi preparada, pero mulleres ofrecéndose para carga, descarga, ou con experiencia en muebles, que é o que podes... Non hai, e non as ves. Os dueños xa cando chaman e dicen mira que teño aquí un can que está malo, pero bueno, pesa sobre uns 90 kilos, normalmente cando dicen 90 kilos sempre é un poquinho menos. A xente aquí, principalmente os galegos, pues, cando pesa 60, pues dicen que pesa 90, e cando pesa 90 pesa 180. Sí. Entonces, cando dicen que é moi... non se deixa coller ou unha cosa así, é un poquinho agresivo. Cando un dueño dice que non se deixa coller o can ou é agresivo, é moi agresivo. Vale? Estes que dicen, bueno, no, este é moi bueno, pero bueno, ten os seus arrebatos, entonces aí hai que ter moito cuidado. Normalmente é por medo do can. É dicir, os cans teñen fobia ás persoas que non conocen. Un can agresivo é mellor manexable con can que ten medo, porque un can que ten medo non sabes como reacciona. E un can agresivo, pois xa levas as túas precaucións. Podo subir? Sí, sube. Por lo menos... A ver se hoxe che vai pasar algo.
Bueno, imagino que terás algún hobby, non? Sí, gústame practicar bicicleta de montaña. Todo con rodas, ves? Sí, eu todo... Bueno, hai outra cosa que me gusta que non ten rodas, que é a pesca submarina. Sí, e que tal lle pegas eso? Hai que ter moito Bueno, pulmón, non? hai que ter Non serás pulmón. fumador. Non, non son fumador, non. E que tes pescado? A ver, contame. E non me fagas como os que van ao río, o catroito era así, e cando acaba o conto, sí. É o que máis vou, sobre todo, e o que máis me gusta pescar, quizás, é o pulpo. E é fácil eso de pescar... Tens que localizalos, pero bueno, buscalos é entretenimiento. E me gusta pelexar, por exemplo, ves un peixe, e salvo a puntería, ou que seas máis rápido ou non, ou que aguantes máis tempo debaixo, é máis difícil, quizás. Pero o pulpo tens que, se o encontras, a veces tens que loitar con... O sea, loitar no sentido de que el fai... Sí, xa, fai forza e pegas, non? E se pega, e a veces tira para dentro, e se esconde, pon pedras... Entón, é bonito por eso. Dentro do que, cando estás arriba na clínica, é o que máis che gusta ir, a quirófano? Gústame ir a quirófano, pero bueno, últimamente temos bastante traballo, entonces está outro compañero tamén meu facendo cirurxías e hai que repartir o traballo. Pódese dicir que na universidade danos o título, vale? Eso é como a medicina general, como a medicina, pero onde aprendes é no día a día. Todo veterinario, pois non pode simplemente dicir, pois mira, saquei a carreira e punto, non. Temos que estar estudiando cada pouco, indo a cursos, a congresos, para ter cada vez máis información. Senón é imposible en 5 anos aprender destas cousas. Claro, as cousas vanse modernizando, aparecen máquinas novas e todo, ya habrá que ir reciclándose. Exacto, ese é como mecánico que non é o mismo os motores de fai 30 anos que agora todo é electrónico, e isto é igual. E nada, e despois dai empezamos a adentrarnos en temas de unha copa, na Copa Fiat, logo da Copa Fiat empezamos na Copa Renault, na Renault Clio, que aí entón xa foi cando empezamos a centrarnos de verdad, foi cando empecé a correr con Álvaro, que Álvaro é unha persona moi importante no tema deportivo meu, porque é o meu copiloto e aparte eu o considero un dos mellores copilotos que hai en España. El pois pasa o mesmo camín, el vive ten unha casa... Pensei que ibas dicir que lle pasaba o mesmo que ti, que dicía que eras o mellor piloto de España. No, iso no, o que pasa é que el tamén vivía tiñan a casa dos avós ali en Carantoña, nun puebliño ao lado de Miño, e pasaban moitos treitos por ali. E entonces daí ven dous enfermos do tema dos rallies. Nos juntamos dous enfermos que fixemos boas migas, temos moita amistad. Unha combinación perfecta, non? Sí. E as bicis que tal lle pegas, ben? E ben, a bicis... Non te has levado ningún golpe así... Sí. Caídas no monte, que non fago bici de montaña, sempre tes. Entón, bueno, agora eu volví a retomar, agora fai... Eu teño un rapaz teño dous fillos, un vai facer ahora 10 anos, e fai un ano que lle regamos a bicicleta, e volvín a retomar outra vez, que eu anduve en bicicleta moito tempo, fai anos, por problemas médicos, que a bicicleta nunca é aconsellable para problemas de espalda, e nós que andamos nesto, os temos casi todos, e volvín a retomar agora a bicicleta fai un ano, a raíz de regalarlle un ao rapaz, e volvín a comprar outra, e estamos outra vez salindo. Os dous? Os dous. E algún dos teus rapaces ves que teñan interés por isto da mudanza? Xa sei que son moi pequenos, pero moitas veces eu era pequena e xa quería ir con meu pai comprar o becerro no camión. A mí uns camións é que me encantaban. Xa me sentaba no volante de pequeniña. Eu quizás tamén tiña ese aliciente de pequeno, sí que tiña. Sí, xa se che nota, ves? Sí, pero eu aos meus fillos non... A rapaza non lle vexo intención de nada desto, e o rapaz, home, é moi cedo para todo. Co teñan aí, por si teñen que botar mao. Exactamente. Pero, se non, que se dediquen a outra cosa. Que se dediquen ao que queiran, lle guste ou non lle guste, que se ganen a vida e que sean traballadores, que é importante. Despois, ao final, independentemente do que traballes, co que fagas despois, aparte do teu traballo, home, sería ideal que o teu traballo fora gratificante, que che gustara e que disfrutaras con eso, Pero se non é, con que disfrutes cando non estés traballando, é suficiente. Normalmente, quantas consultas soledes atender ao día? O que é máis ou menos? Normalmente unha media dunha 100 mascotas. O día? O día. Mi madre, pois iso é un chover sin parar. Terás tido de todo. Que é o que máis che leva impresionado? Impresionado?
Pois unha pitón de casi 2 metros, unha iguana tamén de uns 2,5 metros de largo. Esos son animales que cando che enseñan... Pero son moi peligrosos, non? A iguana non é peligrosa, non? Se a sabes educar, é o de sempre. Se o educas desde pequeno, non hai Non hai problema. problema. Bueno, entón aquí que vamos, recoller unha gatiña, non? Unha gatiña para facerlle unha castración. Hola, Consuelo, son Daniel. Hola, buenas tardes. Hola, Consuelo. Veño aquí con amigos. A partir de aí foi cando desapareceu o que era a Copa Clio do Campeonato de España e nos viñamos pa terra, pa Galicia. Fixemos o que era a Copa Renault aquí en Galicia, que quedamos campeóns, e campeóns de Grupo N tamén. Un Clio que estuvo moi ben, un ano moi bo. Tíamos un ritmo altísimo e a verdade é que o pasamos moi ben. Entón terásme unha vitrina chea de copas. Sí, a verdade é que a moza non sabe onde metelas. Entre que ela é atleta tamén, que ela sí que ten unha boa trayectoria, é 13 veces campeona de España de atletismo, de fondo e todo iso, e pégalle moi ben. Temos o salón que nin mesa ten, o salón está toda cuberta. A tope. Sí, pero bueno. Eso é bo, non che parece? Sí, home, claro. E a xente que te está moi patrocina, contento. que fai? Sueleche dar os cartos que eles queren ou... Depende do espacio publicitario, se vai máis grande, menos grande, depende a arzor do coche, unhas vale máis diñeiro, outras menos. E logo Unhas letras deste tamaño, sí, imagínate, pois, A mí- Carnicería Ribeira Sacra. Quanto vale eso? Como faz publicidade, eh? Home, Ese teño que aproveitar. non será o teu chollo, non? Sí. Bueno, non se che teñen escapado animales, así, nestes avatares da vida? Sí. Escapado, bueno, desto de correr por todo Ourense detrás do can, pero eso pasoume solo unha vez. Pero os dueños normalmente non levan ben o can e despois cando chegan xusto á porta da clínica, o can sabe que vai á clínica, dá a volta e escápaselle. Entonces ven os señores contarnos, mira que se me escapou o can, entonces vamos detrás deles. Bueno, pois hai que facer de todo aquí. Espero que hoxe non se nos escape nada, que non Vamos está cosa alá. para correr. E os animales que máis che gusta tratar, cuáles son? Os gatiños. Os gatos, sí. Eres de felinos. Normalmente son de Pero todo. son entenden tanto como os cans. Pero son Ou gatiños. Son moi seus, é dicir, un gato non o podes educar de dicir séntate, dame a patiña. Son moi... É imposible casi educar a un gato, pero son moi buenos normalmente. Entonces a min os gatiños así de 2 meses, unha cousa así, xogas con eles que dá gusto. Bueno, entonces eu espero aquí no coche para que non nos rouben a gatiña. Como se chamaba? Mixa. Mixa. E tú vai entregar o saco de pienso que antes xa me castigaches con el ao carrelo. Agora vou eu solo. Sí. Tú deixaríasme conducir a túa furgoneta? Sí, sí, con toda Sí. confianza. Bueno, hombre, conducindo, vamos, sabendo ahora Sí, un ao pouco mellor da ahora tua salgo, vida. sí, pero salgo de aquí e ao mellor xa levo o coche ese, porque eso pode pasar. E a xente pensa que tal, pero hasta que levas 5 ou 10 minutos nun coche, cada vez que colles un distinto, tardas Ai, un no, pouco en tardas un adaptarte. pouco, sí, e este é un coche bello, pero bueno. E tes feito algunha desas mudanzas así de algunha persona de Cartiños? Tenos pasado de empresas, por exemplo, igual que veñen de fora, de Madrid ou de Barcelona, e traen a veces obras de arte e que dependen do Estado, que son do Estado, vamos, de algún museo. Entonces esas empresas a veces veñen, todo o camiño veñen escoltadas por policías. Bueno, a veces non te das conta nin que está sendo escoltado, porque son coches a veces particulares. Sí, son destos de camuflaje, serán destos así que non levan... Non, sabes que son policías e que van detrás deles, teñen que facer recorrido sempre por autopista, aínda que a veces é curioso que o desplazamiento máis rápido sea por carretera nacional. Entón, Claro, é máis seguro que por unha carretera... Xa, o pasa que, bueno, tamén o riesgo maior o que máis tempo na carretera. Non, a ver, o que si queren facer unha falcatruada, fañan en calquer lado, pero bueno. Sí, xa estou poñendo a miña cabeciña a traballar para facer cartiños. A ver se che ven por aí unha mudanza desas. Xa vou vir eu con pasamontañas e xa verás tú. Bueno, todo é pedir... Vamos ter que ir a medias. Ai, sí. Bueno, que? Queres conducir ti agora ou que? Pois veña, Vamos. onde podas. Pois veña, vamos a dar volta aquí e vamos a ver como guía esta super camionera do Ourense, eh? A ver, a ver. Me dixeron que eres a Schumacher do camión. Bueno, carallo, onde tens tu freno de mão, aquí? Aquí. É verdad. Bueno, Sabe, ten doble piso, 4 cortes e logo darlle de un toque de lado. de lado. Claro, o meu é semiautomático, como é moi fácil. Ahora vai quedar mal ou algo, eh? Seguramente, A min deron un informe de que guiabas ben, así que vamos a ver.
Si deixo xa ben aparcadiña, ben pegadiña. Deixaremoslle hueco aí pos teus compañeiros, non? Sí, no, pero queda un sitio suficiente. Aí está. Bueno, que, pasaches medo ou viñaches ben? No, viña confiado, perfecto. Bueno, Sí. sí, sin medo ningún, non tiña... Sin problema, bueno, pois ahora vamos ver que está facendo a cuadrilla, que os tenemos que poñer firmes, digo eu. Sí, habrá que mirar a ver se está facendo ben o que teñen que facer. Darlle caña ou suelen ser... son xente seria, responsable, saben o que teñen que facer. Unha das máis bonitas pa min foi unha señora que nos chamou toda histérica, que estaba a súa cadela parindo. Que raro unha muller histérica, por favor, que me estás contando? Entonces salimos rapidamente, e a señora non sabía explicarse ben onde era o sitio, entonces quedou comigo nun sitio. Alá, cando a vexo, nun Mercedes, escapotable... Un pepino, non? Bueno, a ostra de coche. Entón dice, sígame. Eu, mima... espero que o tráfico non me chame para saber cando foi ese detalle, pero fomos por Ourense a 100 e pico por hora. Sí, home. E eu intentando ir detrás dela na furgoneta. Ostras. Pero aquilo foi impresionante. Pero a muller viría moi nerviosa. Ostras. E non vos ten pasado de que vos chegan aí a ter que calmar os pacientes en vez... Sí, ao sí, revés, sí. os dueños en vez do paciente? Hai dueños que se poñen moi histéricos, vale? Que intentamos o típico que ven o can hiperventilando ou sangrando, entonces o primeiro que temos que, como quen dice, atender é o cliente en sí, porque claro, empezan a gritar, a chorar, bueno, e o can en sí máis ou menos está estable, pero o nerviosismo que transmite o dono animal, pois tamén lle perjudica. Relájate, que te vexo moi tenso. Ai, non, eu vou ben. Que máis, muller, que ahora non me estás preguntando nada. A ver, vou ahora, tranquilo. Mírate moi concentrada, Dame un minuto. E de accidentes como andamos? Fai 2 anos, na tempada 2009, no primer rally do campeonato, tuvemos unha saída bastante forte. Demos 2 ou 3 voltas de campana, e a verdade é que pasámoslo bastante mal, porque era un ano... Tú levas medo. É a terceira vez que me dices era un ano. E iso vancho sacar. No, é un ano que foi moi complicado, porque tínhamos moi pouquiño diñeiro, entón, pois, un golpe xa na primeira carreira faiche moi difícil continuar e tuvemos que hacer de tripas corazón, todo o mundo do equipo me botou unha man. Pero non che pasou nada, non? No, é moi raro. O que si tuven de rapaz, tuven bastantes golpes, entón a espalda teño xa bastante tocada, sí, bastante jodida. Falando mal pronto. Temos a casa toda revolta porque os clientes nos deixaron entrar e facer o que é o noso traballo. Pois veña, nós temos que nos por, eu botoche unha man, tú vai-me dicindo. Bueno, pois mira, se queres axudarme aquí con estes pocillos, por exemplo, facelo. Entón, meto, por exemplo, por aquí. Sí. E doi unha volta. Ainda lle metes outro? E meto outro máis. Pero tú acábarme cos árboles de España. Nada, non te preocupes, co papel hai que darlle de comer tamén aos que fan o papel. Eu voulle facer unha marca para que me contes despois se romperon as que fixen eu. Vale. Temos que dicirllos os aí, de Sonia. Vale, porque despois han chamar á produtora que lle temos que pasar 1000 euros para desperfectos. Bueno, vamos seguir que non nos podemos parar, que senón non nos van pagar. A mí non me vai pagar o jefe. Vouche dar, mira, a ver. Mirade pa cá, Dios, que cousa máis chula, tío. Merlin? Bueno, vamos baixar a gatiña, entonces, non? Vamos alá. Vamos a levar a misa. A ver, pasa por aquí. Bueno, misa, vamos. Pero non é un azul ruso, non? Que lle pasa a este gatiño? Ese gatiño estaba na casa, marchou, dar unha volta por aí, e cando volveu a casa... Comeron o rabo? Traía a mitad do rabo solo. Entonces este é o quirófano, me decías, non? Este é o quirófano, vale, moi ben Vexo que aquí hai de todo, hai destos respiradeiros como... Claro. Todo como se fóramos personas igual, normales. Hostia, cando entran en parada, é dicir, cando hai que facer unha cirurxía con tórax aberto, que o can non dá respirado por si solo, pois xa poñemos esta máquina. Sí, porque a xente vai pensar que operades a machete. O que non pode ser é que unha comunidade ca afición que hai ao mundo do automobilismo que non nos teñan un circuito en condicións.
ter que irnos ao país aí ao lado, a Portugal, a Braga, ou ter que ir a... Por falan dos portugueses, que dicen que están atrasados, sí, home, sí. O que pasa que é un tema que non acabo de entender. Eu creo que máis que nada por tema de competencias e... Eu non entendo, porque aparte de Galicia... E prometer promete, non é? Cando son as eleccións, que... Cando veñen as eleccións... Pero cuántas cousas prometen? Cando son as eleccións, cuántas cousas prometen? Pero é o que hai. Ahora fai preguntas, non te me centres só a conducir. Eu embálome e posme aí a dirección. Primeiro, farme unha parada na Moncloa, que teño ali unhas cousas que dicirlle ao señor, que hai ali. E despois mandasme a Moraleja, a casa do Cristiano Ronaldo. Veña, tira. Vale. Vive ali, non? Sí, arreando. Pois veña, vamos. Bueno, que ben se vai, Bueno, vou marchar pa Madrid, creo. Así que, hasta outra. Dios, casi me deixan aquí. Iba de boa gana, pero ten que ser broma, outro remedio non me queda. Vou facer aquí un pedazo salto que pa que. Bueno, vamos baixar cousas, que vamos lle botar unha mau a esta xente. Bueno, Dani, entonces, ahora que nos queda? Pois ir a outra clínica, a Xunga. A cual? A dos animales exóticos, que vamos facer ali? Para buscar unha pitón para facerlle un corte de pelo. Sí, pois entonces hoxe vou quedar sorprendidísima. Dios mío, que vai ser isto? Estamos perdidos. E deixarme pilotar, Emil, levo teu, porque antes dixéchesme, que me parece que non sei se estaba encendida a cámara, que os homes non daba ter feito dúas cousas a vez, falar e conducir. Normalmente máis de unha nunca. Bueno, pois entonces conduzco eu e a ver se te me soltas un pouco. Vale, perfecto. Vamos allá. Veña. Pois ben, o primeiro que vamos facer, vamos saludar o teu fillo ou filla. Xa sei que hoxe non o entende, pero será un programa que che guardarás na tele e diráslle: mira, papi, que é, neno ou nena? Machote. Machote. E chamámoslle? Xavier. Xavier. Pois un saludo a Xavier, e o día que crezca e nos vexa todos vellos cheos de canas, pois oye, que se dé conta que... Non, creo que eu canas non vou ter no futuro. Non, va a ser calvo, por pintas deso non porque tens me que... está caendo xa o pelo que antes tiña bastante melena e agora xa as cousas van cambiando co paso dos anos. Collemos kilos, caenos o pelo, nacenos canas, as mulleres tamén, estamos perdidos. No, os kilos levos bastante ben, co 100 kilos que levo, pero bueno, espero que non vayan a máis. Sí. Subir piensos, baixar piensos, subir cas, baixar cas, correndo detrás dos cas. Agora xa teño máis cuidado, porque claro, canto máis kilos teñas, menos corres. Menos corres. E a ver quen corre detrás dun. É unha lógica física. A cabeza non para. Dime que falo moito, tú mira o que me puxeron. Levo 2 horas ali arriba, tío, con isto na boca. Eu estou dos nervios. Vamos, po camión. Home! Ahora si non sei o zapato de seguridade máis adecuado. O zapato de seguridade non é. Bueno, eso para min dame moita seguridade que me dá 10 centímetros máis, que é o que me fai falta para ser boa moza. Dalle para diante, fala menos, veña. Dios! Xa non me deixan nin falar. Aí está, sí. Ah, si dá gusto, ves? A nova operaria, As mulleres cachas están en Ourense e que en Santiago non as deba haber por o que dicen eles, pero en Ourense o que sobran son destas. E que máis? Vas moito ao gimnasio? Porque me imagino que teredes que ter unha forma física para poder aguantar correndo dentro deses coches. Sí, moito non vou, pero o ano pasado estaba Vexo aí... moi esmirriado, non me digas que vas moito. Iso é porque non me veches en a camiseta, senón podes te asustar, Mira que chamarme esmirriado, manda carallo. Bueno, Sonia, nada, teño que marchar, vou-te deixar hasta que vai un día a Ourense que teren que ir fastidiarte unhas cañas. Home, eso espero que veñas a que me chames. Pois entonces non te entreteño máis, deixoche que marches que, oye, que che fará falta o tempo e tampouco estou aquí para estorbarche, vale? Moi ben. Pois veña, cuídate moito e ter moita suerte este ano, vale? Ok, chao. E que che vai dicir eu? Aquí en Ourense suelen vir moitos circos. Nunca vos teñen chamado porque se lle ten posto algún animal malo, porque moitas veces botan un mes aquí en Ourense ou cousas así, O último que me ocorreu era para poñerlle uns microchips a uns dromedarios. Uns microchips, como os dos cas, igual. Como os dos cas igual. Entonces era un macho e dúas femias. Nas femias hai natal. Pero o macho estaba en celo. E ademais é bastante espectacular, porque cando empezan a ter o celo, pois hinchan as membranas que teñen na boca, entonces aparece como un globo aí. E ademais están moito máis agresivos. E, bueno, para poñerlle o microchip, vime bastante negro. E ademais meten bastante respeto, porque claro, son animales que teñen unha altura bastante grande.
Sí. E teñen dentes, que incluso os dromedarios tamén morden. Morden, dan patadas. Entonces eso foi un día que paseiro bastante mal, pero bueno, o bonito foi que despois ese mismo circo tiña un tigre de 2 meses e bueno, parecía un peluchiño. Era chulísimo, non? Se non crecera. Fixen aí unha foto con miña muller que quedou máis bonita, témolo aí nun cuadro moi bonito. Bueno, vámonos despedir de Alfonso. Tuvemos moita sorte porque só nos choveu ao chegar, mentres fixemos a mudanza, empaquetamos e todo eso, non nos choveu nada, e agora volve chover, vámonos despedir del, que terá que facer? Bueno, Sonia. Voume despedir de ti porque xa está todo rematado, e xa vades cas cousas pa outra casa, e a xente non ten por que saber onde se van a vivir os novos inquilinos. É verdade. Así que eu vou te deixar, desexarche moita sorte, que sigas pescando moitos pulpos. Veña, hasta loguiño. Hasta logo. Bueno, xa chegamos aquí á tienda dos animais exóticos. Non estamos na selva, Non vayan pensar. Dios mío, cae elí. Pero que é aquilo que levas a rapaza? Esa é unha iguana. Sí. Morderanos? Home, non sei, preguntade ao dono. Todo pode ser. Estas son das que cambian de color, entonces? No. No. E cuánto tempo ten? 6 anos, 7 anos, E pesa? Pois a última vez 5 kilos, ahora igual xa pesa algo máis, porque come ben. Como se chama? Paco. Bueno, vexo que ponlle Paco a iguana. Que nome? Nombres... Así, nomes raros, que tes tido? Pois cerveza, Julián Muñoz, Home, deso... coca, marihuana, whisky, ginebra... Bueno, desos hai de todo. De todo tipo. E incluso sin nombre. E como lle chaman? Can? No, sin nombre. Sí, chamanlle así, sin nombre? Claro, sin nombre. Ou incluso como tú. Tamén, ese sí, ese xa o tiña oído. Bueno, Dani, nada, quédame despedirme de ti, non entreterte máis, que terás moito que facer, valorar moito o traballo que facedes tú e os teus compañeiros, e a xente que, por favor, que vaya a dotar a perreira, que seguramente que está a tope, e que se deixe de comprar casco, inda que non sean de marca, teñen un corazón enormísimo, verdad? Grande, grande. Pois entonces non te entreteño máis e que teñas moita suerte. Vamos seguir traballando. Veña, hasta loguiño. Uno. Non hai cartos para máis, non? Es como as mulleres tampouco sabedes facer dúas Que cousas ao sí mesmo que tempo. fago dúas cousas ou tres a vez. Eu non vou dicir nada, son dos vosos jefes. Preparadas? Listos? Ya, estamos. Súbeme eso para arriba, se non ves, abres os ollos, que se non, non se dá ben a luz na... Non ves que eu pasome todas as entrevistas que parezco chinilla? Sí. Parece que vas toda fumada. Sí, a verdade é que sí. Moi ben, pois mira, David, ou repito outra vez, non? Te faz unhas preguntas moi raras, moza? E iso que levo a chapiña aquí, Levo 2 horas arriba con isto na boca, porque me dicen que non nos deixo traballar. Xente ainda o siguen facendo. Bueno. Non me saques as uñas que me caiu a pintura desta. Que todos os programas me teña que pasar algo, pero isto será posible. Vai aventura, menos mal que xa rematamos por hoxe. Espero vos a semana que ven no mismo Bad Canal en V Televisión no programa Sobre Rodas. Non vos olvidedes, Ata logo.